Botan dar obradoiro de emprego de Boiro centrado en forestal e carpintería. 20 estudantes formaránse nestas especialidades ao longo de 9 meses. Esta mañá arrancou o cuarto obradoiro de emprego que se impulsa na comarca. Boiro desenvolve a partir de hoxe o quinto Torre Goiáns, no que 20 alumnos e alumnas estarán adquirindo coñecementos ao longo de 9 meses en dúas especialidades, carpintería e forestal. O alcalde boirense, José Ramón Romero, recordou que o alumnado se formará de xeito teórico e práctico. Non só estamos formando a rapaces, sino tamén que estamos actuando sobre profesións que teñen moita demanda. Non estou falando do caso de carpintería. Non todos sabemos como está o sector de carpintería con unha falta de mano de obra moi acuciante e con esta formación financiada pola Xunta de Galicia podemos cubrir esa escasez de man de obra e que podan traballar. Tamén é verdad que non só están formándose na parte teórica e práctica, sino tamén que están recibindo un salario durante estes nove meses e aparte salen ca titulación oficial correspondiente. Sinalou que tamén é interesante a formación no eido forestal. Sobre todo estamos nunha zona de moitos incendios, van a proceder a limpar as franxas secundarias e tamén é unha boa nova. Obradoiro de emprego financiado pola Consellería de Emprego, Comercio e Emigración, cunha chega de 467.000 euros. A delegada da Xunta na Coruña, Belén do Campo, destacou a necesidade de formación nestes dous campos que están a ter unha alta demanda no mercado laboral. Hoxe en día cada vez temos que ser máis exixentes, sobre todo coas propias normativas e coa propia normativa que temos de incendios forestais, cando é necesario e obrigado limpar esas franxas secundarias. Ás veces é verdade que non temos profesionales que saiban ben, que saiban como hai que utilizar unha maquinaria determinada para ter que facer unhas rozas, para limpar, para cortar árbores, e neste caso con esta formación eles a van a ter. E por outra banda, o tema da carpintería, como tamén se indicaba, é unha desas profesiones que se están deixando, pero sí que é necesaria. E é necesario, vamos a ver, non só con a formación que levan e, como decíamos, na parte práctica, que van a dar tamén un beneficio para a sociedade. Este ano, a especialidade de forestal limpará as franxas secundarias e o camiño a orixe no seu paso polo municipio, mentres que en carpintería se actuará en pasarelas que dan acceso a praias do municipio na súa sinalización e na cartelería. As políticas da Xunta de Galicia, unha delas é a prioridade do emprego e, polo tanto, é fundamental que todas as persoas que estén desempregadas teñan unha formación. Con estes obradoiros de emprego, neste caso, que son para 20 alumnos, 10 cada un en cada especialidade, na rama, como ben decía, de forestal e silvicultura e, por outro lado, traballos de carpintería, o que queremos é que non simplemente eles durante estes 9 meses teñan unha formación teórica, sino tamén unha formación práctica, con unha certificación despois que lles vamos a dar de profesionalidade, que iso lles vai abrir moitas portas no ámbito laboral. A través do autoemprego, traballando na administración pública ou nunha empresa. A Xunta financia con 2 millóns de euros os 4 obradoiros de emprego que se desenvolven na comarca. O de Ribeira e Porto do Son, o de Noia, Lousame e Outes, o de Muros e Carnota e o de Boiro.